Larsa e eu somos da mesma quinta, do 33. A verdade é que non cambiou moito. O leite, igual, adaptou un pouco en base aos tempos modernos. O yogur aínda o fan no mesmo vasiño. E os queixos, bueno, seguen coas recetas ancestrais da Arzúa, da Illana e de outras denominacións de orixe. As cousas verdadeiramente boas non cambian así por así. Hai moito rollo pataqueiro, macaradas. O leite bo é do mellor da nosa alimentación. Levamos centos de anos comprobando. Saben por que subeu o precio do leite hai uns anos? Porque os chinos puxanos a comer yogur e despois queren vendernos que o leite non é bo.